Esta sesión de un punto ao día. Primeiro vamos falar un poquinho da postura do corpo. Temos que poñer os brazos poden ir de tres maneiras, non? Poden ser brazos baixos, medios ou altos. Os brazos dependían moito do carácter da persona, igual que a hora de saltar, que había xente que saltaba máis ou menos. Non ten que ver que sexa home ou muller, porque había homes que bailaban fino, na puntiña do pé, movendo as caderas, e mulleres que bailaban forte e saltando cos brazos arriba. Entón vai máis que nada no carácter das persoas. Entón, unha vez que teñamos os brazos redondos, eso sí, sin romper o arco da man, e escollamos unha das alturas que vos dixen antes, podeu ver con calquera das alturas, vamos a comenzar con un punto moi sinxelo de Jota, de Xota, vainase en todo Galicia, desde norte-sur, e primeiro vou falar un poquinho do adiante e atrás. O adiante e atrás é facendo un adiante e atrás con dous apoios, un, dous, ben? Este é o máis sinxelo que se vai en todas partes, diante, detrás, diante, e un, dous, tres para cambiar. Ese un, dous, tres pode ser no sitio, diante, detrás, diante, un, dous, tres, diante, detrás, diante, un, dous, tres. Sempre se compone un hop, non? Un bote adiante, bote atrás, bote adiante, hop, un, dous, tres. E pasamos o pé por detrás. Ou desplazámonos cara ao contrario do pé que está bailando. Se bailo con este pé, ou me desplazar para lá. Adiante, un, dous, tres, adiante, atrás, adiante e un, dous, tres. Vale, este será un punto moi facilito para comenzar a xotar. Moi ben.